O PSOE amosouse esta mañá preocupado e crítico co BNG. O líder socialista da cidade, Agustín Fernández, non entende por que o BNG votou en contra da moción presentada polo seu partido para exixir que o futuro aparcadoiro de Montecelo sexa gratuito. Dende o PSOE consideran que o BNG di unhas cousas fronte á plataforma da defensa da sanidade pública e outras moi distintas dende o goberno local. Porque non é de recibo pensar que traballadores ou pacientes ou os familiares dos pacientes ademais teñan que pagar por aparcar. Por tanto, a postura do BNG na comisión nos parece preocupante porque din unha cousa cando está na plataforma de defensa da sanidade pública e fan outra cando teñen que tomar decisións como goberno, non? Por lo tanto, a noso pesar temos que decir que o BNG está engañando aos veciños e veciñas non só de Pontevedra, sino de toda a área sanitaria, con unha posición absolutamente ambigua, porque ou se está por defender a gratuidade do futuro aparcamento ou se comparte co Partido Popular a idea de privatizalo, pero non se pode estar dando misa e tocando a campana ao mesmo tempo, non? Fernández di que a postura do BNG amosa que o convenio co Sergas foi apresurado e que deixa entrever posibles acordos que non quedasen por escrito e que nun futuro poidan ocasionar máis sorpresas. Por lo tanto, non é a primeira vez que o BNG entra nunha especie de estado de confusión no que parece vivir últimamente e aposta por cousas contrarias dependendo do foro no que este. A nós nos parece grave que un partido que se encha a boca a defender o público, cando lle toca dar exemplo, non teña reparos en abrazar as privatizacións. En relación a esta negativa nacionalista, dende o PSOE convocarán unha reunión coa plataforma So Sanidade para tratar este asunto e levarán este tema tamén ao Parlamento galego para que todos os partidos se posicionen respecto á gratuidade ou non do parking do Gran Montecelo.